Xa vimos que as palabras que en latín empezaban por PL, plenum, en galego e portugués empezan por che, cheo, xeio, en castelán por elle, lleno, en italiano por pi, pieno, mentres que en catalán, occitano e francés conservan o PL original, plein, ple. Ben, pois cando en latín empezan por CL, a evolución é moi parecida. Así, do latín claven temos en galego chave e en portugués xave. En castelán por elle, llave, en italiano por qui, chiave, mentras que catalán, occitano e francés conservan o CL original, cle, clau. Como se ve, a evolución de PL e CL son evolucións paralelas. Do latín claudere naceu o galego choer. A palabra choer é patrimonial galega e significa cerrar unha herdade con muro ou cunha sebe, pero tamén cerrar unha porta ou fiestra. Xosé Luís Franco Grande publicou en 1957 a súa peza teatral Vieiro choído. Choer é pechar. O participio latino de claudere é clausa, e dese clausa naceu a palabra galega chousa. Unha chousa é unha parcela de terreo preto da casa ou no monte, que se cerca cun muro para que nela paza o gando, para realizar ali cultivos ou mesmo plantar árbores. Na toponimia hai moitas chousas. En Galicia hai 23 concellos que teñen un lugar que se chama Chousa, a Chousa, as Chousas, Pazo das Chousas, Rego da Chousa ou Fonte Chousa, fonte cercada. Hai tamén soas chousas, que quere dicir lugar que está máis abaixo ca as chousas. Su é a preposición sub, que quere dicir debaixo de. Chouselo é diminutivo de chousa e significa unha pequena parcela de monte cercada por un muro, é dicir, unha chousa pequena. Da mesma maneira que do plenum latino temos cheo en galego e lleno en castelán, o que en latín era clausa, en Galicia é chousa, pero en Asturias, Cantabria e Burgos coñéceno como llosa. Con este exemplo entenderemos que do clamare latino teñamos chamar en galego, llamar en castelán, chiamare en italiano. Hai veces nas que o cambio esperado non se produce. De clima ou clienten temos hoxe clima e cliente, non chima nin chiente. O cambio esperado non se produciu. Neses casos dicimos que clima e cliente son cultismos, non palabras patrimoniais. Estas diferenzas son constantes, así que o galego é unha maneira orixinal de sermos latinos. Ben falado! Animais que atacan ás galiñas. Raposos. Para facer a comida hai que pasar por... Pola cociña. Pelámolas para facer a tortilla. Patacas. Ves como sabes? Agora que saben que do latín clamare temos en galego chamar, xa comprenden que digamos que un crime clama ao ceo. Ou que a unha persoa que é inoportuna lle digamos estate por aí que xa te chamarei. E do latín claven temos en galego chave. Por iso decimos matemáticas 1 e chave para matemáticas 2. Primeiro hai que aprobar matemáticas 1. E tamén decimos que abril e maio son as chaves do ano. Pero en cambio decimos a motivación e a clave no estudo. Cando dunha palabra latina temos dúas palabras galegas, a que máis se parece ao latín, clamar e clave, é un cultismo, e a que menos se parece, chamar e chave, é unha palabra patrimonial. O que está moi ben guardado, decimos que está guardado baixo 7 chaves. Chave é unha palabra patrimonial. Agora,